cando menos volveu con punto. Sí, creo que ademais hai que consideralo moi positivo, primeiro polas condicións que presentaba o campo e segundo pola entidade do rival. O Racing está mantendo unha línea moi coherente, o vimos dicindo todas as semanas, e creo que pode considerar o empate como bo. Un empate que chegaba, pois iso, entre dous equipos que ademais partían nesta xornada igualados a puntos, e que se registrou despois dun encontro no que calquera dos dous equipos puido gañar. Houve oportunidades para os dous, veremos tanto do Racing como do Burgos e sobre todo na reta final algunha máis clara. Vemos este disparo desde a distancia de Manu Barreiro sen posibilidades neste caso. Un campo este histórico, Sí, a verdade é que sí, tiven a sorte de poder disputar aí un partido co Fabril, unha fase, e son dos campos que bueno, que como xogador e como adestrador te gusta visitar, son dos que apuntas na lista dos elexidos porque son históricos. Dá a impresión de que cos trocos introducidos por Aira no segundo tempo o equipo foi a máis e tivo as mellores oportunidades. Vemos aí, quizáis a que foi a máis clara con ese disparo que realizaba Jorge Rodríguez, sacou a defensa, incluso algún xogador do Racing pediu penalti, pero bueno, eran unhas mans un tanto forzadas, non? Acababa o partido con ese empate a 0, dificultado o encontro polo estado do terreo de xogo. Un poco el partido esperado. Tal vez nosotros teníamos la intención de poder tener un poco más el balón, de hacer posesiones más largas para salvar esa presión inicial del Burgos, pero bueno, es difícil. Había un sector del campo en que no podías aprovechar porque no se podía jugar, y en el otro espacio del terreno de juego el Burgos nos ha apretado muy bien, es un equipo muy intenso.